María, que nos vas presentar agora? Pois hoxe traemos unha suxerencia así para un público juvenil. Titúlase Os rapaces non calcetan en público. É a puntualización. O protagonista que Ben Fletcher é un rapaz de 17 anos que por culpa dun incidente Eh, involuntario realmente, pero un incidente, eh, condenano a, a facer 100 horas de servicios sociais. Entón, ten que ir a, xunto da señora ca que tivo incidente para axudarlle a facer limpeza, compañála. Bueno, pois pues, a maiores, como hai unha profesora que lle gusta, resulta que esa profesora o que dá é clase de calceta. Ela apunta xa. A... Non lle gusta calceta, pero, <laughs> pero apunta xa calceta. <laughs> Pero o pasa? que pasa? Somos capaces Resulta de facer final. <laughs> sí que lle gusta a calceta. Gusta a profesora calceta. Eh, claro, ao final que o que, ma... que máis lle gusta é a calceta, non? Uh -huh. Pero claro, dalle vergoña diante dos seus compañeros que consideren que mellora unha cousa que non, que non debería facer, de... que non é de homes. Pero a cuestión é que tanto lle gusta que acaba incluso indo a campeonatos de calceta, acaba ganhando. Bueno, digamos que entre eso os a axuda que lle que, a, vamos, que a, oxida que lle ofrece a señora Fritan, pois entre unha cousa a outra, vai encamiñando de novo a súa vida que parecía que estaba así un pouco torcida é ¿no? decir, a señora, a profesora e a calceta a axuda, profesora menos, a al, profesora al, bueno, foi o inicio ese foi o punto de partida punto da calceta a bueno, xudoulle pero... de alguna maneira que aquel sintese <laughs> esa necesidade de facer calceta, calceta, ¿no? calceta. ¿No? bueno, pois é sí. para adolescentes, ¿verdad? este libro sí. podemos léelo todos, pero vai sobre todo sí, para dirigido a un público juvenil Pois vámolo a recomendar para que lean e que ademais eh, se den, eu creo que se podemos darnos conta que determinadas facetas ou determinadas cousas que están moi clasificadas como sí. homens ou mulleres que romper esa barreira uh -huh. e que o, todos podemos facer de todo e sin problema. Ademais, para saber, vouche decir unha cousa, dicen que calcetar é moi bon para relaxarse. Ai, e ainda encima pois, então... estás facendo, facendo algo. Bueno, pois para que para rapaces e rapazas e tamén para os pais, porque non xa poden ler, os rapaces non calcetan en público. Así que que non a perdan.